Das 12 fotografías presentadas ao concurso, o xurado decidiu escoller a realizada por Uxía Gandarela. A súa é a fotografía que ilustra xa o cartel da Semana Santa deste ano, cuxos actos serán organizados por 4 confrarías, a das Dores, a dos Nazarenos, a Terceira Orde Franciscana Segrar e a do Resucitado, a última en instituírse. Levamos a cabo xa por 4º ano consecutivo o concurso de cartéis para publicitar a Semana Santa cunha considerable participación. Tivemos un total de 12 traballos ou fotos e unha ganadora, Uxía Gandarela Faveiro, a cal felicitamos públicamente. Para a gañadora, fotógrafa afeccionada, o premio foi unha ledicia. Ligada e colaboradora dende sempre coas diferentes confrarías que organizan as procesións de Semana Santa na vila, decidiu presentarse ao concurso animada por amigos. Este ano decidinme a participar no concurso, animada por amigos e compañeiros, e, bueno, como cando un se presenta a un concurso nunca pensa que pode gañar, non? Ata que recibín a chamada de don Xosé. E, bueno, nos primeiros momentos pois, quedei un pouco en blanco e, bueno, despois recibín a noticia con moita alegría, xa que para min é unha honra que unha fotografía miña promociona a Semana Santa. Xa é dobre honra porque non só é unha Semana Santa calquera, senón que é a Semana Santa da vila na que vivo. E, con respecto á fotografía, pois, nela quixen plasmar 3 imaxes moi importantes da Semana Santa noiesa, como son a Virxe da Soidade, o Cristo crucificado e o Cristo xacente. O cura párroco de San Martiño, José Ortoño, aproveitou ademais o acto para facerlle entrega tamén á gañadora do cheque cos 200 euros, cos que estaba dotado esta 4ª edición do concurso de cartéis da Semana Santa de Noia.